Bueno, benvidos e benvidas a todos. O meu cometido hoxe presentarvos a Manel Ribes, comentarvos que para min é un prazer ter a posibilidade de presentaron estas xornadas Escola TIC. De Manel podería falar do seu currículum, pero penso que o que máis destacable del é que é un apaixonado pola educación, que ten unha capacidade enorme de transmitir a súa ilusión e a súa emoción por a mellora a todos aqueles que teñen a sorte de poder falar con él ou, como nos neste momento, de poder escoitalo. Podería definilo non só como un defensor total das metodoloxías activas, como son o traballo por proxectos, o traballo colaborativo ou o uso das TIC, que están centradas no alumnado como actor principal, senón que ela se emprega no día a día na aula e que obtengo resultados excelentes, que, bueno, despois vos comentará. Penso que é un exemplo xenial de integración das TIC dun xeito transparente. Vendo as súas experiencias, que están sobre todo baseadas na creatividade e na expresión a través de diferentes linguaxes, a linguaxe audiovisual. Podo decir que é o culpable, en relación coa creatividade, de que eu, que son unha negada total para a música, se este facendo as minhas primeiras creacións musicais gracias a ferramentas que traballo co iPad, de forma transparente. Me gusta moito, o seu lema principal podería decir que é que yes we can, ou yes you can, non? Que nos podemos, non? Se queremos, podemos facelo. Se tivese que definilo cunha nube de palabras, o definiría como paixón e ilusión unido a acción, iPad, que creo que é unha palabra fundamental, creatividade é algo que a mí me parece moi importante neste mundo, que é a humildade. E para finalizar, penso que hai un lema cuxo creador é un amigo, colega noso, que é Noveleire, nas redes sociais, que o define moi ben, que sin TIC non son nada. Vale, e bueno, vos deixo con él. Bueno. Xa se acabou o que había que dicir, xa o dixo ela, o sea que xa podemos ir a tomar o vermú. Se me permitides, eu vou me poñer de pé, porque a mí vaime moi mal estar detrás dunha mesa, me poño moi nervioso, isto parece que estou escondendo. Entón, me gusta matar o nerviosismo movéndome. A ver se nos vai a deixar agora isto. Non sei se verá. Vale, aí está. Vou vos contar un poquinho como vexo as cousas e por que fago o que fago co meu alumnado. E creo que hai unha frase que se dedican a Benjamin Franklin, que é esta. E eu creo que, sinceramente, creo que estamos moito na primeira parte. Creo que contamos moitas cousas aos nenos e os nenos fan pouco, fan como respostas ás nosas preguntas. E eu creo que iso tamén depende do que nos entendamos por educación. Hai un estudio que se fixo xa fai moito tempo que intenta conectar o pensamento diverxente e a creatividade. A miña creatividade é unha cousa que me apaixona moitísimo. Me parece que é o máis importante que ten un ser humano. Habrá que todo. Entón, en ese estudio, que a mí, cando leín, chamou moitísimo a atención, porque isto está sacado dun señor que para mí é fundamental conhecer, que se chama Ken Robinson, sempre o digo, que ten varios vídeos de obrigado visionamento. Un deles é La escuela mata la creatividad. Aí queda iso. Entón, se vemos eses resultados, pois vemos que os rapaciños que entran en infantil, que traballan de maneira increíble ca xente de infantil, da que teníamos que aprender moitísimos todos, todos deberíamos pasar algún tempo con xente que traballa en infantil, e vemos que, como vai pasando a etapa escolar, conseguimos que esa sinalidade vaya decaendo. E non digo que non sexamos os culpables, pero non si temos algo que ver aí, e deberíamos facer algo para evitar esa caída. A ver se nos sale un señor que sale por aquí, que é o Sir Ken Robinson, e a ver se di... I think we all do. We have a huge vested interest in it. Partly because it's education that's meant to take us into this future that we can't grasp. If you think of it, children starting school this year will be retiring in 2065.
Nobody has a clue, despite all the expertise that's been on parade for the past 4 days, what the world will look like in 5 years' time. And yet we're meant to be educating them for it. So the unpredictability... A mí eso me parece escandaloso, ¿no? Que estemos preparando gente para el día de mañana y ainda no tenemos claro cómo va a ser el día de mañana. Y algo debemos hacer o caso, ¿no? Entonces, creo que o aprendizaje tiene que ir muy ligado a creatividad. O que yo algunos llaman creative knowledge, o el conocimiento creativo, o vamos a crear aprendiendo, vamos a aprender creando. Ese constructivismo llevado a creatividad también, ¿no? Entonces, unas cosas que eu creo que no estamos haciendo es utilizando las lenguajes que tenemos a nuestro alcance. Si algún día vos ponéis a buscar cuántas fotos existen en Flickr o cuántos vídeos se suben a YouTube por minuto, veréis que, o mejor, creo que por minuto son 72 horas de vídeo. Eso es escandaloso. Porque no es que sean muchos vídeos, es que son muy pocos los que hacemos nos. Y ese es un lenguaje que lleva con nos demasiado tiempo para que no esté en las aulas, salvo en Nadal, en Entroido y en el festival de fin de curso. Y eso no puede ser. Eso no puede ser, no día de hoy no puede ser. Entonces yo creo que a los rapaces hay que darles una alfabetización múltiple, ¿vale? Que aprendan a conectar enlaces, que aprendan a expresarse en audio, en vídeo, en animación, en dibujo, en muchos sentidos, ¿vale? Y creo que es fundamental que explotemos a su creatividad, que no la dejemos caer. Yo estoy colaborando con algunas empresas y una de ellas es relacionada con ingeniería industrial y ahora están haciendo acopio de recursos humanos y muchísimas de las preguntas que fan es relacionada con la creatividad y a capacidad de trabajar en un grupo. Y yo me pregunto, ¿no se enseñamos los rapaces a que trabajen en grupo o simplemente repartimos las cartas o yo toca a cada uno? ¿Os exámenes son colectivos o son individuales? ¿Y lo que estés dentro o lo que eres capaz de hacer con otro? Luego, claro, se topan los que se topan fuera, en la vida real. Vale, también tenemos tecnología ubicua, o sea, tecnología, es que tengo un problema hoy aquí, y es que después de hablar de oír a falar a Manuel Area o de oír a falar a David o a Susana que estuvo antes, que quieres oír, se oíches varias veces, va a ser un poco repetitivo, pero no sé decir otra cosa. A tecnología ubicua está dentro y fuera de aula. Entonces, yo no acabo de ver muy bien por qué en algunos lugares se capa o acceso a redes sociales, por ejemplo. Resulta que es como intentar que alguien no fume prohibiendo fumar. ¿Verdad que eso funciona? Funciona, ¿verdad? La gente dice, no fumes y no fuma. O no saques fotos con móvil, no sacan fotos con móvil. Entonces creo que tenemos que enseñarles o darles contextos donde tienen que utilizar esas herramientas bien y darles contextos saludables y de modelo, de conducta, etc. ¿No? Pero no prohibir porque eso no vaya a funcionar. O sea, no usan Facebook en aula, pero van a usar fuera. Si no quieres que pongan una foto en Facebook por la mañana, van a poner a mediodía, pero van a hacer. Y es fundamental que eso se haga mediante dinámicas activas. O sea, esto de que yo hago unos ejercicios, los rapaces me solucionen esas preguntas, o solo cesa eso, se me queda muy corto, se me queda extremadamente corto. Porque vuelve a ser que el profe era o centro de atención, o que realiza toda a función, que era a primera aportada, ¿verdad? Aportada marcaba dispositivos, metodología, y no centro está alumnado. Y creo que eso es fundamental, ese es el concepto que tenemos que tener. Lo que pasa es que, como decía Manuel Area antes, decíame, es que llevamos un siglo enseñando igual. Claro, estamos demasiado enfrascados en una forma de enseñar tan arraigada en nos, que es muy difícil cambiar eso. Rafael Porlán, que es un profesor de Universidad de Sevilla, decía que la gente tende a utilizar el mismo rol de profe porque es lo que vivió de alumno. Si no enseñamos otro rol, tendemos a utilizar lo que conocemos. Entonces, ¿cale la solución? Bueno, trabajar en grupo, en interdependencia. No es repartir una tarea a cada uno, juntámosla y tenemos un bloque. No, es que dependas unos de otros en su trabajo. Es que si yo hago un vídeo, dependo de la cámara, pero dependo del guionista, dependo de lo que sale delante de la tele, dependo de mucha gente. Y el producto es único, es del grupo. No lo podemos desligar. Eso es fundamental. Y el aprendizaje se hace dentro y fuera de la aula.
dentro e fora da aula. Eu sempre poño o exemplo do meu fillo que con 6 anos sabía de animais e de físicas e de astronomía moitísimo máis do que sabía eu simplemente accedendo a vídeos. Por certo, os da BBC son os millores, de largo. E ele accedía a esa información e infería eses coñecementos. Pois, vámonos a facer tamén nós, vamos a que fagan fora da aula. Vale, entonces nós temos estas competencias, ¿verdad? As típicas competencias que nos enseñan que... E como se programan por competencias? Como queren que programemos por competencias? Ainda non sei como queren que programemos por competencias. Non o teño moi claro se alguén sabe como programar por competencias. E eu teño claro que o centro é como utilizamos a información, como a tratamos. Se en matemáticas temos información matemática, temos números, temos algoritmos, temos operacións, se temos historia, temos mapas, temos distancias e temos xeografía, temos moitos datos. Como tratamos eso? Pero todas as competencias tiran de como se trata a información, pero é que todas as competencias realmente poden estar ligadas unhas a outras. A cuestión é, en infantil fano, eu teño visto, acabo de ver a túas compañeros do meu anterior centro aquí en Galicia, que me parecen alucinante cando traballan, que fan asambleas, son capaces de discutir. Como narices somos capaces de traballar con nenos de 3 anos desa maneira e arriba, non? Non acabo de entender. Din, é que en primaria xa tes áreas. Vale, máis complicado. É que en secundaria tes aínda máis compartimentos. De acordo, macho, pois habrá que colaborar. Non queda outra. Vale, miña isla non fai nada. Temos que ter un archipiélago. Bueno, entonces estas competencias, eu, o que intento fazer cos rapaces, teño moi claro que quero conseguir. De acordo? Quero que consigan estas 3 áreas. Quero que me traten a información, tanto analógico como digital. Quero, ala, pasime de listo. Quero que sean autónomos. Vale? E quero que aprendan en contextos novos. Os contextos novos, digo aos expertos, non, que no futuro teñen que aprender a aprender. Pois, non podemos esperar que o fagamos cando teñan 21 anos. Como se, 21 anos máis un día, ala, empeza a pensar así. Temos que dar os nosos contextos. Entón, eu este señor non o coñecía. Eu estudiei a carreira e nunca me falaron de Bloom. Nunca. Descubrieron fai uns anos. É máis bello que a min. Vale, eso... Podemos falar moito de formación inicial. E isto só facía, eu non coñece ninguén que diga eso non se pode aplicar hoxe. E creo que a taxonomía de Bloom creo que é do final dos 60 ou principios dos 70. Non creo que ninguén diga eso non é de hoxe. Creo que iso hai que facelo hoxe. Pero ademais hai outras cousas que podemos facer. Vale? Enseñámoslle a criticar aos rapaces, enseñámoslle a discutir, primeiro que me digas que os rapaces non saben discutir, anda que non si, verdad? Un claustro se discute... ¡Oh, fantástico! Temos que darlle contexto no que teñen que discutir. Que teñen que intercambiar opinións, que teñen que chegar a consensos e que teñen que asumir esas consecuencias do consenso. Como van chegar a facer eso se non lle damos contextos? Como van a aprender a colaborar se todo é aprende individualmente, memoriza, fai o exame, tú nota? Como? Como se lle valora eso? Traballas moi ben en grupo de atada, pero fago xa min de igual suspendes. Que sin sentido. E temos que conectar. Hoxe en día todo é conexión. Ou dentro da cabeza, ou con personas, ou na rede, todo está conectado. Pero sobre todo temos que responsabilizar. Porque a educación pasa un pouco ao revés que a medicina. Un médico te ha hecho unha pastilla e mañan te curas ou te mueres. Pero na educación faz algo e dentro de 20 anos eres algo e non é responsabilidade túa. A mí non me acaba de cadrar. Temos que ser rapaces que sean responsables, pero só poden ser responsables se damos amplio margen para que se arriesguen. Como? Se ti non ides a salir o teu fillo hasta as 12 da noite e vas con el e volves con el de discoteca, como vai ser responsable? Non ten sentido. Vale, entonces eu creo que o rapaz ten que ser capaz de, o que decíamos antes, o que, este, creo que se me colou esta no medio, pero bueno, de, esto era da Unión Europea, que di, isto que debe facer un rapaz que aprende hoxe en día, e creo que ninguén pode
decir que non está de acordo, vale? Se alguén di que non, pues non fa falta esperar o turno de pregunta e dime, eso non é verdad, pero penso que sí, penso que os rapaces teñen que facer estas cousas, de acordo? Non é fácil, a mí non me resulta fácil. Eu sempre digo que cando empecé a traballar desta maneira, tuve que facer un traballo moi duro durante máis de 3 meses para desbloquear a mente dos rapaces. E sempre conto a mesma frase. A película de Cadena Perpetua, Morgan Freeman, Tim Robbins, están no patio, morreu un señor moi maior porque acababa de, digamos que darlle libertade condicional, o tipo estaba deslocalizado, levaba 40 anos dentro da cárcel, dicían que se lle fora a olla, por eso se colgou, e a mí esa frase que di, non se lle foi a olla, é que estaba institucionalizado. Eu, cando escoito esa frase, penso na escola. Temos os nenos institucionalizados, a traballar dunha maneira tan concreta, tan sistemática, que sacalos de aí é tremendamente complicado. E esa é a labor nosa. Non é ni a administración, nin a lei, é nosa. Vale? Vamos a darlle para diante, senón... Isto o encontrei no... Este de, me parece que é do director de desarrollo de Raspberry Pi, que é un mini ordenador deste tamaño, super barato, creo que chega a 60 euros, para que os rapaces fagan moitísimas cosas na aula, vale? E creo que temos que pasar a ser creadores e non consumidores. Estos son, xa teño uns anos, ya sé que non o aparento, pero sí, teño uns anos. Entonces, este grupo para min cambiou a minha vida completamente. Aprendín deles moitísimo, moitísimo, vale? E o que creo que aos rapaces, a estes rapaces, o que descubrimos xuntos é que había que darles un centro de interese, había que involucrarlos nas decisións de que queren aprender. Por exemplo, unha das cosas que me chamou moitísimo a atención era que eles que querían empezar por historia. Eles querían coñecer cousas da historia, da antiga e da nova. Non, dame historia. No, vamos a facer cousas de deporte, de animais. Non. Vamos a mirar cousas de historia. Vale? Entón, iso, claro que hai coñecementos a adquirir. E claro que hai dispositivos a utilizar. Aí é onde entramos nos o mellor a decidir que podemos utilizar máis ou non. Eu sí creo que os dispositivos, ou a decisión de dispositivos, vai a influir no que podemos facer ou non. Pero iso tamén é un riesgo que temos que correr nos. Non podemos esperar que alguén nos dé a tecnoloxía e logo poñernos a protestar. Nos temos que asumir a nosa parte de riesgo tamén. Vale? Para equivocarnos e para acertar. Só mete un penalti aquel que o tira. Pode bondalo fora. E iso tamén temos que facelo nos. Unha dinámica de grupo e hai un rol. Entón, é moi importante que no rol non sexa sempre o mesmo para todo o mundo. Senón, xogamos aquilo que eu chamo 25 contra 1. Un explica e 25 fan todo a vez. Lo mismo. Porque é moito máis fácil, non? Corregir unha cousa, a mesma cousa 25 veces. Hai que escapar deso. E sempre traballamos con un medio audiovisual. Non significa que non teñamos texto, significa que o texto é un medio. Entón, que me estás dicendo? Que non hai que escribir? Non, sí que hai que escribir. Claro, que me estás dicendo? Que non hai que escribir en camán? Sí, que hai que escribir. Que non é importante a ortografía? Que sí, hombre, que sí. O problema é se é tan importante como vimos facendo últimamente. Temos que ter un curso de mecanografía? Pois o mellor non hai que fazer tanto curso de mecanografía, porque o mellor a tecnoloxía nos dá a opción de que teñen que dictar e escribe solo. Non digo que non, digo que o mellor a carga de importancia non é esa. Hai que cuestionarse moitas cousas. Non hai que ter medo a cuestionarse as cousas. E creo que é moi importante que teñamos unha web. Tamén é importante que os rapaces teñan seus blogs individuales que poden expresarse, ao principio moi dirixido, viña, va, asúdoche. Pero tamén que teñan un blog de aula que faga piña, que faga familia. Que o que se publica aí non ten nombres. Somos bandada de patos. Pois somos bandada de patos, non é ni Juan, ni María, ni Pilar. Bandada de patos. Xa sabemos nos quen fixo cada parte do traballo, quen puxo máis interese, quen puxo menos. Somos unha bandada de patos. Entón, enseñar non é igual que aprender, porque nesta experiencia que empecé xa fai varios anos e sigo intentando levarla a lá en Murcia co meu alumnado no que podo, é que non se trata tanto do que eu explique,
sino o que eles descubran. Entonces, si tenemos que potenciar que sean autónomos, que sean creativos, volvemos a darlle espacios, ¿vale? Volvemos a ser eles os que explican entre eles, non que veñan a min. Eu non teño coñecemento, eso de que o home, o profe ou a profa que estaba ali dando clase é o centro de coñecemento, eso é de outra época. No sentido de coñecemento concreto, ¿vale? O que temos tan arraigado. Creo que é moi positivo, porque todos os produtos son positivos. Pero, claro, estamos nos... non sei se capacitado, non sei a palabra. Estamos interesados en que se nos vexa o noso traballo exteriormente, a que se nos critique o noso traballo, a que o que facemos sexa valorado, positivo e negativamente. Claro, vos estades aí, abaixo, agora veis aquí un montón de xente. Todos vos debíades pasar por aquí. Por aquí. Porque aquí tens que acabar tendo unha serie de ferramentas para falar en público, para moverte, para mirar, para controlar tempos, e iso é tan importante como o escrito que teñas. E iso é fundamental. Facemos debates na aula para que se expoñan o que pensan. Facemos debate no claustro. Vale. E sobre todo é emocionante. Sobre todo é emocionante. Eu tiña rapazas e rapaces na aula que quería levar o dispositivo a donde fose para acabar as cousas porque que estaban esperando o telo para acabar o que tiñan medio de facer. E iso é impagable. Iso é unha recompensa enorme. Entón, é moi importante que xeneremos emocións positivas. E entón, nos que facemos? O que creo que... O que viña facendo eu? O que creo que podemos facer? Pois, ao mellor temos que ser proactivos. Vale? Non esperar que nos veñan as cousas, tomar decisións de aula, de centro, de administración, pero tomar decisións. Vale? Temos que ter o noso entorno de aprendizaxe. A mellor o meu entorno de aprendizaxe acaba en crise. Pois porque non teño dominio da rede, o meu é analóxico, pero teño unha rede dun nodo, pero teño unha. A mellor acaba ou empeza con Manuel Area ou con Domingo, porque nos conectamos pola rede. A mellor acaba en Estados Unidos porque a mí ya vai máis alá e podo falar en inglés. Vale. Pero todo o mundo ten unha rede, hai que abrila, hai que buscar, todas estas cousas falaron antes, entón non vou falar demasiado porque temos que testar cousas, temos que conectar ca familia. Eu recordo que algunha vez que estaba no centro, os cristos que había, porque algún día queríamos abrir as portas á familia, as familias dentro do cole, de iso nada, que temos problemas. Vale, problemas estaban, non porque estuveran a familia. E creo que temos que procurar contidos, temos que falar cos compañeros e que asentes, oye, pois teño isto, non espero que ti veñas só a preguntarme, vou te ofertar eu, a ver que te parece. Eu acabamos de escuitar a Susana e ten unhas experiencias bestiales. Oye, pois Susana está arriesgándose aquí diante a expoñelas e ser valorada e non la ponga todo na man. Oye, aí tedes, non? Recursos, temos que dinamizar e temos que ser xestores emocionais. Cosa para que non nos prepararon. A mí non me prepararon para ser un xestor emocional. Eu tiña moitísimos máis problemas na aula para xestionar os problemas entre o alumnado de facer de mediador, que ao final había outra xente que facía no mediador, algún alumno que se ponía de mediador, que problemas técnicos ou problemas con respecto á generación de prácticas. E o de mediación é moi importante dinamizar, porque non é o mismo cando entramos na aula, veña abrido o libro, página 25, que te ven unha cara dicindo, tía, este ven contento de narices. O que entre dicindo, va, veña, non pasa nada, vamos a intentalo. Temos un problema, bueno, veña, yes we can, vamos a intentalo. Verdad que iso se transmite? Verdad que vemos cando alguén entra nun cole cunha cara ou con outra cara? Pois os rapaces igual. Eso se transmite. Eso é invisible e ten tanta importancia cando un rapaz recibe un profe e penso ao rapaz, este non tiene ni puñetera gana de estar conmigo. Eso o transmitimos. Ou, macho, teño un problema, onte o profe berrome porque tuvemos un problemón, pero ese ven e dime, va, viña, Juan, vamos, viña. Tía, non foi tan grave, podemos seguir avanzando. Eso é fundamental. E temos que colaborar, temos que isto... Isto de mi tesoro, isto é mío, isto é de outra época,
É a época de facer un libro e leválo para a imprenta para pedirle 50 napos a alguén por si cho compra. Iso é de outra época. E temos que investigar. Eu me paso todos os días lendo, lendo moitísimo. De dentro das fronteiras e fora das fronteiras. E descubriremos que en outras realidades, en outras sociedades, en outras formas de ver a educación, fan cousas superimportantes e interesantes. Pois vamos a abrir a mente. Vamos a abrir a mente. Entón, se nós facemos esas cousas, que narices fan eles? Ou que credes que fan eles? Pois eu creo que poden facer todo isto. Todo isto. E o fan á vez. E algúns fan dúas cousas á vez. Sí, e é home. É moi importante ter líderes. É moi importante que os grupos teñan un líder. Porque hai que asumir roles de líder. Pero que todo mundo pase por ese rol. E que todo mundo pase por un rol de mediador. Ou que todo mundo pase por un rol de procurador, de facilitador. Ou que pase por reporteiro. Todo mundo ten que pasar por diferentes roles. Non asudicar etiquetas e ti eres o capitán do grupo aquí sempre internamente. E descubriremos que os rapaces son capaces de moita máis cosas dos que nos creemos. E rapaces que temos etiquetados, e me acordo de un en concreto, de Noelia, que estaba etiquetada como justita. Justita. Pero curiosamente avanzaba o curso e os rapaces, cando teníamos a asamblea, de, ven, quen vamos poñer agora de líderes de cada grupo? Que decides? Hai que poñer a Noelia porque é bestial. Vai no facer bestial. E o fixo. Sabendo que tiña unha carga maior de traballo, que tiña unha carga maior de responsabilidade, e que os mesmos que decían que moi ben, que iba a facer moi ben, lles iba a exigir a eles tamén. Pero estaban dispostos. Ese espacio hai que darlle tamén aos rapaces. Entón, por onde empezamos? Pois empezamos tendo unha clara idea de que queremos. Non lle podemos pedir aos rapaces que teñan unha clara idea de que queren facer cando nós non temos unha clara idea de que queremos, que eles fagan. Entón, vamos facer un mapa mental. Nós, e un mapa mental que tamén é unha forma de que eles empecen traballando con nodos de información ou con nodos de como facemos o que vamos facer. Nós facemos mapas mentales de que queremos facer e mapas mentales de como queremos facer. E eu que estou falando con profes alá abaixo en Murcia, que é un sitio encantador, teño aquí un murciano de cepa, un sitio genial, xente maravillosa, que están dispostos a presentar cousas novas e meterse de cabeza, vamos, hasta o fondo, lles costa moitísimo a alguna xente facer mapas mentales, dicir, nos costa, pero a mí me costou moitísimo facer mapas mentales, porque non tiña moi claro o que quería. Entón, ese para mí é fundamental. E isto era un día a día. Iso é unha foto real, sacado da veleda que tiñamos, e onde todo o mundo falaba e se decidía que se iba a facer, a mellor mitad das cousas non se facían, ou se facían de outra maneira, porque as cousas, esta de toma de decisións de decidimos isto, e isto va a muerte, lo digo yo. Non pode ser. As cousas teñen que ser vivas. Vale? Entón, que facemos, como facemos, tal, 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 bueno, tédelo claro, sí, sí, veña, a rular. Claro, entón, se empezamos así, temos que ter unha organización. Temos que ter unha búsqueda de información, temos que ter crítica, temos que estar dispostos a que critiquen o seu traballo de forma constructiva. Isto é unha mierda. Non me gusta. Por qué? Como farías ti? Vale? E é un desenvolvemento comental e, sobre todo, o que dixía antes, unha emisión audiovisual. Por que unha emisión audiovisual? Primeiro, porque para min é o linguaxe do século no que estamos. Segundo, porque me obliga a irme unha acotación, echa moi a acotación. Bueno, eu invento palabras. A mellor, técnicamente non está ben, pero eu invento palabras. Entón, as experiencias son acotadas. Se ti utilizas un cómic para explicar algo, o linguaxe do cómic ten unha forma concreta de emitirse. Te obliga a utilizar unha linguaxe concreta. Non podes poñer un parrafazo así, como non podes poñer 18 líneas en Twitter. Estás acotado ás necesidades. E iso, pois, obliga a cambiar o chip. Ah, teño que explicar isto, como narices vou facer o que quero facer? Pois o mellor teño que facer máis páginas, o mellor teño que poñer esta imaxe non é relevante, teño que darlle a volta isto, vamos a pensar outra vez. Iso é moi importante. Vale, creamos coñecemento. Vale? Para min, o último prodúcese
porque se produce o salto do primeiro ao segundo. Cando collemos información, que non é necesariamente coñecemento, e creamos outra vez outra cousa, creo que aprendemos. Habrá xente que diga, sí, sí, bueno, isto pasoume realmente. Unha compañía dice, sí, sí, pero cando hacen el examen, te sacan mellor nota? Como era a frase? Sí, sí, pero, sí, esto está moi bien, pero... Creo que si cambiamos o chip, temos que cambiarlo de 0 a 100. Non de 0 a 50 e coller os parámetros anteriores e volver a utilizar no novo paradigma, porque eso non pode funcionar nunca. Ou estamos dispostos a cambiar o chip, ou non. Pero quedarnos a media misa non vai funcionar, porque claro, se traballo por equipos, traballo de outra maneira, e logo resulta que vou se facer un examen individual memorístico, eu teño miñas dúbidas. Entonces, bueno, buscamos na biblioteca que en algún sitio ese espacio lúgubre cheo de telarañas que non se visita dos anos 70, e en outro sitio un sitio vivo, que porque teñamos tecnoloxía non vamos a deixar de utilizar. Está aí, vamos a sacarlle partido. Temos internet, temos apps, temos vídeos, multimedia, ahora hai moitísimos vídeos da BBC e da National Geographic en YouTube directamente. Dinosaurios, busca, que seguro que hai. Dinosaurios, unha das cousas menos estudiadas e que máis presente deberían estar no currículum, porque todo mundo sabemos de onde salen as aves, ¿verdad? Sabemos porque hai aves. Preguntamos aos rapaces cando damos aves, mamíferos, reptiles, como apareceron, así, de ciencia infusa, aí tenemos un ave. Por qué? Porque sí, cállate a la boca que digo yo. Habrá un porqué, habrá que enseñar que pregunten o porqué, cal é a causa, de onde veñen. Eso é curiosidade. E estamos nos, que en esto de poñer ordenadores ou dispositivos a todos facer o mismo e nos sobramos, non é cierto. Nunca foi tan así. Entonces, se analizamos, se criticamos, se sintetizamos e, sobre todo, se reelaboramos en outro linguaxe, estamos producindo materiales, moitos materiales, de acuerdo? Pero non tenemos por que fazer todo ao mesmo tempo, dicíamos, verdad? Entón, se eu teño varios grupos e cada grupo ten as súas dinámicas con roles diferentes en cada grupo, pois o mellor resulta que o grupo 1 está enseñando ao resto da xente unha serie de historias a través dos seus produtos. Incluso así, teñen que aprender, porque os outros aprenden deles, pero que ademais, todos generan. Imaginadvos a cantidad de cousas que se poden facer así. A quen credes que lle van a preguntar sobre esas cousas? A min? A mi non me van a preguntar. Vai a preguntar a quen fixo o material. É un aprendizaxe entre iguais. Non estamos para outras cousas, estamos para, oye, pois vamos verificar se isto está ben. A ver, verifica por outro medio se isto é correcto que estás dicindo, contrasta, pregúntelle se entendeu, etc. Vale? Creo que podría ser así. Entón, temos estes dispositivos superchulos que fan moitísimas cousas, pero para min ten que ser sumamente transparente. Eu non quero técnicos de Photoshop. Non quero técnicos de Photoshop. Mañan cambio de fotos. Canto somos... yo, el Office 2003 lo controlo, pero me dan el 2007, esa non é facer nada. Esa non é a función da tecnoloxía. Por iso ten que ser ao máis transparente posible, que podamos centrarnos, o que eles se poden centrar no que queren emitir. Bueno, pois, temos aplicacións para aprender de outra maneira. Temos libros, temos apps que nos enseñan non só sobre a Luna, porque a Luna non está aquí, nin está aquí, nin está aí. Está ali, está geoposicionada. É outro tipo de información, vale? Ou dinosaurios, que para mí son, vamos, un apasionado dos dinosaurios. Ou a través de aplicacións que nos chegan a como se fan reaccións químicas. Hai unha aplicación superchula que naceu da Politécnica de Valencia que se chama Chemistry 101, que fai realidade aumentada e fai formulación. Tens dos tarxetas con patróns, a tarxeta 1 lle das un elemento químico, miras que valencia ten, que átomos, tal, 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 o mismo que a outra, xuntas as tarxetas e fai, ¡pac! E tens
Si a cousa está ben feita, si usas ben hidróxeno e oxígeno, tes agua, con realidade aumentada. Me parece fantástico. Pero tamén temos apps que nos fan de todo isto. ¿Vale? Hai un proxecto, ou había, non sei se seguirá, que en Estados Unidos que utilizaban Angry Birds para facer estudio de tiro parabólico. Dixo, macho, que buena idea. Que buena idea. ¿Vale? Dragon Box, por exemplo, é unha aplicación superchula para que os nenos aprendan a través dun xogo a resolver incógnitas. Básicamente, despejar. A mí se me daba fatal despejar en matemáticas. Puñetero coñazo, eso de despejar. Pero, a través do xogo, os rapaces empezan con de unha maneira tan lúdica que, ao final, saben non facer cosas de matemáticas, sino teño algo que non sei que valor ten, vou a facer algo para que isto sepa o valor. E temos instructivas que dicía antes das aplicacións, que utilizamos moitísimo, pero, sobre todo, a que me interesa son as positivas. Porque é cando eles emiten. Todo o demás está moi ben, pero eles teñen que emitir. Teñen que ser creadores. Entonces, eu estuve moitísimo tempo buscando algo e atopei con Xamarin. Xamarin é un modelo de introducción de tecnoloxía de forma significativa no proceso de aprendizaxe. ¿Vale? É un acrónimo de que vai das letras. ¿No? Sustitución, aumentación, modificación, redefinición. Iso para mí foi moi importante porque realmente, cando vin, dixen, ah, xa entendo. Nos quedámonos casi sempre no primeiro. ¿Verdad? Collemos un encerado normal, nos traen unha PDI e facemos lo mismo. Sustitución. Non digo que este mal, digo que é o primeiro paso. Pero temos que ter a necesidade de subir de escalón. Nos vai obligar a facer as cousas de outra maneira. Entonces, é dun profesor, se chama profesor Puente Dura, buena rima. Aí va. Espérate que aínda me vou a... Ah, que susto. Casi quedo sin móvil. Vale, entonces, nestas alfabetizacións do ciclo no que estamos, ¿vale? Podemos facer todo isto. Todo isto é o que facíamos rapaces. Había que tomar decisións de que facemos e por que escollemos esta linguaxe ou podemos dicirlle, quero que fagas isto, pero, vale, tens esta idea, unha presentación, de acordo? Vale a facer haiku deck. Ah, por que, Manel, por que haiku deck? Porque haiku deck só che permite unha frase e unha foto. Así que cúrratela bien, porque a xente, cando vexe eso, ten que entender o que ti estás querendo dicir. É máis, non che vou deixar utilizar unha frase. Tens que explicar isto só con fotos e vas a defenderlo aquí. Dice, no, es que la memoria no se trabaja. Anda que no. Falla presentación aquí oralmente. Solo con imaxes. A ver como faz. Tens que utilizar a memoria. Oh, quero que fagas esto en cómic. Así que busca unhas imaxes ou fabricas ou faz ti as fotos para que isto se entende en cómic. Ou un vídeo. Ou unha animación, etc. ¿Vale? Entonces, esta pregunta, isto vine outro día, puxeno no meu blog, me pareceu algo que teníamos que facernos as preguntas esa nos todos os días, ¿no? Que queremos que fagamos rapaces? ¿Dónde nos colocamos? ¿Na columna da esquerda? ¿Una dereita? Por eso creo que se enfoca demasiadas cosas sobre a tecnoloxía. Entón vamos á columna da esquerda. No, no, os míos hacen presi, fan PowerPoint, sí, ya, pero... ¿Y qué? Digo que creo que se sean capaces de explicarse e de mostrar as cosas de outra maneira. É moi, moi esclarecedor se nos facemos as preguntas dunha columna ou de outra. Pero tamén, vale, temos que facer isto. Temos que valorar as distintas opcións. Temos que testear aplicacións. Temos que testear dinámicas. Temos que planificar, cosa que se nos dá moi ben nos coles. Planificamos, puf, a largo plazo, non veas. Va con segundas, creo que non... E creo que temos que sistematizar. Entón, se os damos... Oye, pois quero que utilices EduCreations para explicar isto. Hai 80 millóns de aplicacións que fan o mismo? Sí, pero se o que me interesa é que o fagas dunha determinada maneira. Non vamos a marearlo de 800 millóns de formas. Sistematizar. Entón, temos documentos de texto. Os exemplos que están aí son de rapaces. Documento de texto que non pode levar só texto. Non é normal que o día de hoxe fagamos documentos de texto só texto.
A imaxen calquera, non vale calquera, hai unha serie de cuestións. Non sacas a imaxen de Flickr, de Flickr CC, de imaxes libres de dereitos, é relevante o que estás contando, é de boa calidad, está posto nun lugar adecuado, por que me pos este e non outra? Todas esas cuestións non é, aí te chafas e te quedas. Vale? E estética. E estética é secundario. Para min estética, ese continente é parte do contenido. O continente di tamén cousas do contenido. Isto é, por exemplo, ThinkLink, aplicación extremadamente sinxela. Só necesito un dedo, non necesito nada máis. Pero, tens que facelo con unha imaxen de fondo. Non podes facelo de outra maneira. Co cual, ti tens que poñer nodos de información, pero non vale calquer nodo. O sea, este caso, por exemplo, que é deste ano Bueno, eu traballo con xente asentista, rapaces que levan un ano, dos anos sin ir ao cole, de 15 anos, idade complicada, de entornos moi desfavorecidos, tamén moi complicado, entón tens que dar cousiñas que podan acceder. ¿No? Entón, aquí era, búscame un animal, mamífero, máis raro que te atopes, o máis raro que queiras, a ver se conseguimos que ninguén o coñeza, e tens que explicar unha serie de cousas del, e buscarme vídeos sobre el, e colocálos nesa imaxe. A él supuxolle un descubrimiento. Pues, hai que facer presentacións, pero a presentación como? Tenho que contalo. Resulta que fai uns anos, aquí mismo, hubo un congreso de redes sociais e tal, non era de educación, era en xeral. E saliu, chegou un momento que saliu aquí un señor dun cargo, falando de certo sitio que non vou nombrar, e cando lle tocaba falar, nesta enorme pantalla, a súa presentación empezaba con unha palabra alá arriba e terminaba con outra palabra aquí abaixo de todo. Todo cheo de texto. E collou unhas follas e empezou a ler o texto. E nós que estábamos sentados ali, dixemos, sacamos, nos levantamos, empezamos a facerlle fotos, e o tío super contento, salgo guapo, non, sí, sí, guapo vas a salir en internet de narices, sí. Porque non sabía facer unha presentación. A estética tamén é parte do contenido. Se facemos un cómic, decídeme canto texto fai falta para describir iso que vedes aí. Non debería estar o texto para explicar cousas que non vemos aí, porque o que vemos aí é evidente. Cantos osos ten metacarpianos aí na man? Se teño que explicar eso e a forma deses osos, tela. Utilicemos o texto para aquilo que non nos chega con imaxes. Unha presentación. Como vamos de tiempo? Faltame 10 minutos, non? Cris? Pois vamos mal. É unha presentación que a ver se nos va, va, non va, donde o produto final non é, en este caso, adecuado. Pero non se trata que fagan o mellor, perfecto producto, sino que aprendan do que eles fan. Si, que fixeches mal? Non sale o sonido, por certo, iso tiña sonido. Pero, vale, vámonos a sentar. Que problema tedes aí? Crees que a cantidad de texto é adecuada? A imaxen é adecuada? Entran nos tempos que ti queres que entren, explicas ben o que queres contar, a mellor ten moito texto, a mellor non. Vamos a mirar se ten. Esta, por exemplo, ten demasiado texto, para o meu gusto, para a miña forma de velo. Pero non se trata de, vou che poñer unha nota, se trata de, vamos a sentar para que aprendamos e discutir e razonar por que isto pode se facer mellor. E que elementos crees ti que tens que mellorar? O que tedes no grupo que mellorar? Se hai sonido, que non sei se hai sonido, debería salir un sonido ahora. Isto, por exemplo, eu sempre enseño porque por dúas cousas. Isto, en principio, non entra no currículum. Os rapaces quixeron falar, acordados aquel episodio tan famoso de nuestro rei indo a cazar, lo que sea cazar, que foi a África ali, pois nos utilizámolo para falar, por exemplo, de outras formas de goberno. Entón, fixeron traballos sobre sistemas de goberno. E un deles foi dun grupo que falaba dos sistemas totalitarios. Aquí deberías oír a rapaza falando, vale? Unha delas fixeron unha audición. Non é exactamente de currículum de primaria, pero creo que é moi competente para a primaria. Vale? E non só me interesaba isto polo tema de que fixeron un traballo deste tipo, sino que pediron o facer nun tempo onde non tiñan que por que facelo. Nos quedaba unha semana de clase, eu sempre conto o mismo, porque a mí me parece, a mí, vamos, a estes rapaciños
me quito o sombrero. Porque faltaba unha semana para acabar a clase e dixe, mira, nos queda unha semana, as notas están postas, pero temos como 15 produtos sin acabar de terminar. E o que se suba a web, temos que telo acabado, non pode estar a mí de facer. O sea que tomamos unha decisión, ou cortamos e nos tomamos unha semana de descanso que traballamos a Dios, ou temos que vir fora da clase, porque non nos dá tempo. Todos os que tiñan a clase, quixeron vir pola tarde, todos. As notas estaban postas, e dicen, non, o sea, a mí, de verdade que a mí non me parece mal, tedes a vosa vida privada, todos quixeron vir pola tarde. O sea, a implicación era máxima, non lle podo pedir máis. Eles me exigían a mí máis. Eu así que aprendín deles. Bueno, non sei... Aquí, de que non son os niños, da igual. Como explicamos certas cousiñas como pasa a enerxía a unha casa? Pois quero que me expliquedes isto unha animación. Rompedevos a cabeza. Como facedes? Que cousas tedes que decidir? Quen vai a participar e como vai a participar? Que roles van a facer? Entonces, fixeron esta animación, que tamén para min é moi significativa, porque se quedaron casi sin comer no comedor. Comeron 2 anacos de pan para poder facer isto cando non tiñan ninguna obligación de facelo. E iso para min é fundamental. Non significa que o produto este que venga acabado, regular, que iso cada un ten a súa idea de como ten que estar. O caso que eles fixeron esa toma de decisións e ese traballo. E este sí que teña que salir o audio, por Dios, porque, por amor de Dios, por amor de Dios, sairá, non sei, espérate un momento. A ver agora. Que a mellor é a culpa miña, eu aquí rajando. A ver se sale. Non sale. Técnicamente ten moitas cuestións que había que volver a tratar. Pero a idea era que colleran un trozo unha película e se buscasen a vida para facer un diálogo alternativo intentando facer reír. Se buscades é moi fácil. Ainda que nos coitedes ahora, si vos... Porque se vedes isto, vos a fastidiar o final da película e non é cuestión. Buscades Star Cortello, en vez de Star Wars, buscades Star Cortello e vos sairá este stop motion onde eles, técnicamente, ten moitas flaquezas. Perfecto, hai que falar sobre isto, tal, tal, tal. Pero, falar dun señor que era o padriño de outro, se eu son o teu padriño, non sei que, intenta facer reír. Que tontería para aprender. Intenta facer reír. A voltas que tens que dar de cabeza para que o teu mensaxe se xa visto como algo cómico. Digo aos actores que é moito máis fácil facer chorar que facer reír. Iso tamén é darlle voltas á cabeza. Por exemplo... Obi-Wan nunca che dixo quen é teu pai. Díxome dabondo. Díxome que ti os pichaxes. Non, eu son teu padriño. Non, oh, estás de carallada. Mira polo teu cacholo, sabrás que é verdade. Non! Luke, ti podes reventarlle a cara ao operador. Ele vonos a isto. É o destino que nos unamos. Xuntos gobernaremos o cortello pai e fillo. Manda carallo, outro pa corte. Ti a mí non me insultas, que pa algo son teu pai. Non tens escapatoria, ven ao lado oscuro. Non, antes prefiro morrer. Ti non tens agallas pa tirarte polo precipicio. Ti crees que non? Nin colles unha galiña. Aí vou. Ah! Facer liñas de tempo. Imaginadevos que temos que explicar a Revolución ou a Segunda Guerra Mundial nun texto. Non digo que non o fagamos en texto, digo que, ademais de facer en texto, podes explicar de outras maneiras. E unha delas é unha liña de tempo. Ou aquí, cando empezou a vida na Terra. Podes explicar de outra maneira? Sí, pero eu quero que o fagas con esta acotación, desta maneira. Co cual, búscate a vida, de que cousa tens que poñer, como son os textos que tens que poñer, non podes poñer un parrafazo, tens que comprimir, vale? Contad algo en Twitter e veredes que moitas veces hai que cambiar o chip para falar as cousas. E poño esta porque esta doume algún quebradero de cabeza que outro, porque esta era no povo onde dábamos clase. Entón, a imaxen é parte do contido. A imaxen tamén é contido. Vamos polo pueblo.
Vamos a sacarlle fotos, cousas que non deben estar no pueblo. O credes que hai que millorar? Non en plan, vamos a buscar un culpable, senón, no, hai cousas que podemos millorar, non? Sí, vale, esta é unha. A morada dice, aquí como veía un cego ou alguén con problemas, vais a meter unha castaña tremenda, porque aí había un árbore e agora non hai nada. ¡Clin! Diste, oh, magia. No, é un dedo. Falla así. Non necesito que collan Photoshop e me clonen, fagan tampón, non quero nada disso. Quero a tecnoloxía máis transparente, que eles fagan cun dedo e que expliquen da forma máis gráfica posible o que queren decir. Que temos uns cables por aí, feísimo, esta miña casa, que é feísimo. ¡Clin! Eu quero a casa así. Ou quero, isto estaba diante do cole, está diante do cole antigo. Está, pedazo vista, ¿eh? Con cabalos, moscas, fabuloso. Suño aí, bestial, un olorcico. Isto debía estar así. Tecnolóxicamente é ridículo. Tecnolóxicamente é ridículo. A xente que vimos aquí a falar de escola TIC, deberíamos empezar pola primeira parte da palabra, escola. Que as TIC non é o problema. Susana acaba de falar dunha maneira espectacular de cousas que fai que son escola. Que é o máis importante? Que é polo que nos pagan. As TIC veñen, si temos interese. E este, bueno, tampouco se vai escoitar, pero conto eu, porque tampouco, si sale o sonido, non se me vai ir a min. Isto era unha historia superchula de algo que traballamos pouco, que é a morte. Tenho aquí o Alfredo, que é o compañero que lle pedín algo vez, fai pouco uns libros sobre a morte, porque é un tema que me interesa moito, a nivel educador. Porque os rapaces non falan da morte porque nós non falamos da morte. É tabú. Claro, como non lle pasa a ninguén, ¿no? Para que vamos a falar? Entón, os nenos moitas veces queren falar da morte. Esta era unha historia de un grupo que dicen tedes que buscar un elemento social que vos vexades no medio de comunicación, na vosa vida diaria, etc., do que teñades que falar. Vamos a buscar recursos, vamos a buscar formas de solucionarlo, vamos a falar diso. E quero que me fagades un conto. E dese conto, ides facer con tu un digital storytelling, que sería isto, vale? Con tecnoloxía, facer unha historia audiovisual. E cando plantexámonos, tuve uns días discutindo, tal, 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 e chegou un momento, Manel, non sei se é suficiente, pero fixemos un conto de 12 folios. 12 folios? A mí me piden 12 folios, mando a tomar por viento. O sea, 12 folios. Era tan largo que a aplicación era incapaz de gravar tanto tempo. Tuvieron que reconducir esa historia. E nesa historia, que era sobre violencia de xénero, o pai mata a nai, a paus. Eso contaban os nenos. Eso é moi potente. Non se vai escoitar, pero bueno, a historia aquí é que os nenos cos dedos moven os seus muñecos e graban a voz. Pero vamos a facer o máis complicado. Vamos a traballar por interdependencia. Cando eu, miña personaxe, fale, vai ter que mover o meu compañeiro. Temos que chegar a un acorde, que quero que fagas mentre eu falo? Interdependencia. Cando te toca a ti, van a facer outro compañeiro, tal, tal, tal. Entón, xa traballamos nun grupo de forma colaborativa, pero cun produto único. Non pasa nada, non pasa nada, que total... senón non se me viría a min. Estou aquí en figura. Isto é un corto, dun minuto, 59 segundos, concretamente. Sempre poño o mismo, porque a historia é que tiñamos unha semana, media hora cada día, para facer un guión para unha película que non imos facer, porque imos facer o tráiler. Hai moitos tráilers que son moito mellores que as películas que vamos ver logo. Vemos un tráiler e dicimos, uau, isto teño que ver, vas ao cine, vaya mierda. Pero o tráiler era buenísimo. Le chamo yo efecto Hellboy. Eu son muy friki de Dios. Entón, gústame os superhéroes. Eu vou a ver Los Vengadores 18 veces. Pero Hellboy vingo o anuncio, dixen o tráiler, isto me lo tengo que ver. Buah, que peliculón. Una mierda pinchada en un palo. Insufrible. Pero o tráiler era buenísimo. Entón, dixen yo, vamos a fazer o tráiler. Pois este grupo estivo toda a semana discutindo. Os outros iban grabando, tal, tal. Este grupo discutindo. Chegaron os xoves e dixenlles, colegas, mañán as dúas acabou o plazo.
Sabedes que hai uns tempos e temos que respetar as decisións. Dixemos que o venres as dúas e o venres as dúas. E cando faltaban 15 minutos para acabar ese día, o rato que tiene dedicado a isto, dixeron, xa está, vamos a gravar. E entre ese anaco e o venres unha hora, fixeron un corto. Entonces, creo que ninguén pode decir, xa sei o que vai pasar na historia. Sei o que vai a pasar. Porque sin querer estaban contando cronolóxicamente, cosa que non pasa nos trailers, se van contando saltando adiante atrás. Aquí é cronolóxicamente. Asumiron que había que contalo do inicio ao final. Entón, me parece unha idea moi boa para que eles traballen. Non, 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 é que non podes gravar hasta que discutades, hasta que fagades un guión, podemos tratar o tema de como é o linguaxe dun guión, como hai que escribilo, hai que escribilo logo en ordenador, vamos a mirar a falta de ortografía, todo iso podemos traballar tamén. Pero, ademais, vamos a traballar a creatividade. Últimamente que traballo con algunha xente me din que, bueno, de empresas e din, os primeiro que preguntan, unha das cousas que máis preguntan é sobre a xente que queren que traballe con eles é que aportan creativamente á empresa. Que podes aportar ti e non outra persona? Que farías ti con isto diferente ao que fai outro? E como traballas ti con meu grupo? Iso é fundamental. Creo que xa está. Vale, isto é unha presentación. Todos facemos presentacións, rapazes fan presentacións, pero hai que acotalo outra vez. Só quero que me poñas isto, isto, isto e isto. Búscate a vida. Vale? Non o vamos a poñer porque é moi largo e podemos traballar matemáticas con isto. Mirade aí se hai cousas que vos non podes traballar tamén en matemáticas. Se non hai distancias, se non podes traballar porcentaxes, se non podes traballar comparación de, con outros planetas. Acabouse, verdad? Bien, así non hai preguntas. Cal é o país que máis fai de enerxía renovable. Alemania, verdad? Por que todo ten que ser en número? Visualmente, iso é moito máis potente e moito máis fácil. Que fagan gráficas. E esta nosa web, que é unha web que leva varios anos, onde hai cousas de primaria, hai cousas ora de secundaria, cuestioneros de asentismo, que sigo utilizando a mesma web porque me quero ver dentro de 10 anos a ver en que acabou esta idea. Vale? E isto encontrei no fai pouco e me parece moi interesante porque non todo é mensurable de forma cuantitativamente. E isto, non, isto sería para que virades como se traballa na, como se traballa na aula con xente normal, son rapaces normales. Xente que estaba un repetindo, outros con un problema de aprendizaxe, outros medianos, outros moi bons, todos etiquetados. Vale? Entón, van traballando e van facendo os seus produtos, bien, regular, mal, vamos a aprender deles, pero que asumen riesgos, que toman decisións, que traballan de forma por interdependencia, colaborativamente de verdad. A ver si vai un poquinho a saltos. Donde eles estaban super orgullosos do que facían. Chegaban a conclusións, por exemplo, o que se vai ver agora do músculo, a flexión dun músculo, estaban facendo unha animación para demostrar como o tríceps se ten que relaxar para que o bíceps se contraiga. Pois iso é que hai que facelo manualmente. E hai que utilizar tecnoloxía nova e antiga tecnoloxía. A plastelina é unha cousa que debería estar nas aulas de toda a secundaria. E aquí os rapaces, cada un tiña un rol. Están enseñando como se move a sangue polo corpo. Como? Pois iso é
que facemos cada un de nós para facer un producto onde se poida entender. Técnicamente ten é cuestionable, por supuesto, todo é cuestionable. Pero sacan fotos, fan unha animación, bueno, esta rapaz está encima unha mesa, se se cae me matan a min. Pero bueno. Así que todo isto que fixemos, todas estas cousas, en 6 meses fixemos 120 produtos. Fixeron. Meu non hai nada, é todo deles. 120 produtos a mí me parece unha salvajada de traballo. O a historia é onde poñemos noso nivel de exixencia. Dice, que cousa? Pode facer calquera cousa. Bueno, pois exixamos. Nos podemos pedir si pouco ou moito. Ou moitísimo. Vale? Pero tamén debería salir agora. Todas estas cousas é o que teñen que facer. Documentarse, colaborar, etc. Bueno, xa vou acabar, porque así, creo que a hora do vermú se nos pasou un poquinho de largo. Para terminar, isto, porque creo que non se trata que de repente teñamos que utilizar a última tecnoloxía, todo é moi válido. Un rotulador ou unha tiza tan válida como ter un móvil superinteligente. Todo é moi válido. E isto é mío. Vale? Para aprender hai que salir da zona de confort. Moitísimas gracias.